Competidores da talla de Joao Carballo, Leandro Miranda ou os noieses Pablo Liñallo e Manuel Castro daránse cita este sábado en Noia para participar na velada de deportes de contacto que dará comezo ás 9 da noite no pabillón Agustín Mourís. Vai ser unha velada de boxeo e de outros deportes de contacto que se vai celebrar no pabillón Agustín Mourís o sábado 22 de julio a partir das 9 da noite. A venta de entradas pódese comprar online ou no Áncora en Noia, no bar Áncora en Noia ou en Broña e no BBT na Serra de Outes. Pois invitar a todo o mundo a que veña a disfrutar dos nosos deportistas tamén, que son os que temos que animar. O demais pois será para nós un espectáculo con loitadores de unha gran talla e competidores de gran nivel, pero os nosos para nós son máis importantes todavía, así que todo o apoio para eles. Esta cita está organizada polo Club de Loita Noia e ademais das exhibicións e combates de boxeo e kickboxing incorpora este ano unha novidade, un torneo a 4 de loita tailandesa. Temos a sorte de que este ano os tailandeses, con toda esta promoción do Muay Thai a nivel mundial que vai para as Olimpiadas, cederonos facer un torneo a 4 que chamase Thai Fight, que vai ser transmitido a 750.000 na base deles na súa plataforma. Son combatientes de Francia, de España, de Portugal e de Italia. Eles farán un torneo a 4, empezarán peleando eles e despois a final darálle paso a que un deles vai a competir a Tailandia cos campeóns tailandeses. Dende a organización animan os noieses a chegarse a disfrutar dunha noite que promete espectáculo, dada a gran afección aos deportes de contacto existente na vila noiesa.